Que hai familia? Bueno, hoxe imos con outra receita que comezamos no forno. Vamos a poñer a quecer o forno. Moi ben. Así. Vamos a ver. Aquí temos, por riba e por baixo, 180 graus. Moi ben, traballando. Imos facer un pastel de pataca e carne. Vamos a facer unha salsiña, un recheo de carne parecido a unha boloñesa, cunhas verduriñas, sabedes, unha cenoira, unha ceboliña, un pouco de carne picada, un pouco de viño e un pouco de salsa de preve de tomate. E logo íbamos facer un puré de patacas con un pouco de leite, un pouco de manteiga e logo relaremos un pouco de queixo por riba e ao forno. Pero bueno, para isto precisamos unha pataca boa, como a que temos por casi toda Galicia. Temos varias zonas que identificamos con patacas moi boas aquí en Galicia. Pero vamos a preguntarlle a Rafa de onde nos la vai a traer hoxe. Rafa, de onde nos consigues a pataca? Oído en Coristanco, chef, provincia da Coruña. Aquí, Boa terra. Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Se queres patacas, vouche levar unhas patacas de calidade, patacas de Coristanco. Por certo, noticia de última hora, sepáranse un físico dunha bióloga. Ao parecer, faltoulles química. Estou con Juan Ramón, presidente da Asociación de Produtores de Patacas de Coristanco. Correcto. Díxeme. A Propaco, por resumir un pouquinho. Propaco. Pero sí, é o mismo. Propaco, como a nós, bueno, temos un compañeiro que se chama Paco, tamén somos Propaco. Saúdos, Paco, que non está hoxe con nós. Un saludo. Juan, de Verxel Galego, Xusto. ti produces patacas. Producimos patacas, cebolas, fabas, un poquillo de todo, pero aquí en Coristanco o que nos conocemos é pola pataca. Pataca de Coristanco, Por como non? suposto, a O mellor. cociñeiro pediume que lle levara pataca para facer unha torta de pataca con Moi carne. Primeiro, por que son tan boas as patacas de Coristanco? Vale, aquí en Coristanco temos a suerte de ter un terreno co pH ideal para ter unha pataca de moi boa calidad, con unha piel fina e moi blanca. Nos, sobre todo, o que queremos é ter unha pataca de calidad, entonces usamos a pataca Kennebec, ou a fina de Coristanco, ou a Kennebec. Sobre todo a Kennebec. É unha Fina de pataca moi Coristanco. blanca. Sí, chamanlle de bergantiños, de carballo, cada un tira para tal, Sí. pero... E a pataca Kennebec é a máis blanca, dáse moi ben para cocer, dáse moi ben para freír, é moi sabrosa. E despois, ademais, no almacenaje, que temos a suerte de que nin vai moito frío, nin moito calor, unhas temperaturas ideales para conservalas durante moito tempo. Dende logo, un home que vende moi ben e que sabe e que fai as cousas con O amor e con produto é cariño. fácil vendelo, Claro claro, que o produto aí xa que... Dime unha receita. Como che gusta a ti comer esta pataca? Pois mira, a verdade é que a min gústame de moitas formas. Eu, por exemplo, unhas cousas que se fan aquí moito é a carne asada. A carne asada, pois, coas patacas doradas. As patacas o que son, o collo, eu aquí tamén unha das cousas que fago é calibrar. Tamaño grande, tamaño ovo e o tamaño canica, digamos, tamaño mini. E o tamaño ovo dáse moi ben, pelase, e depois pásaselle unha fritura para que cerren ben os poros, e depois... Ai, que rico. Oh, está Que rico. riquísimo. Miguel, compañeiro, aí che mandamos as patacas a ver como queda esa torta. Graciñas, Juan, por Moi ben, atendernos. moitas gracias. Estaremos atentos. Que aproveite. A ver se aprendemos algo. Veña, hasta logo. Moitas gracias, compañeiro. Que gusto de verche, Juan Ramón. Xa había moito que non te veía. A ver se nos vemos pronto en persoa. Que con isto da pandemia, a verdade é que deixamos de ver tamén a moita xente, Que gran tipo este, E a máis é un deses labregos que se esmera en aprender para enseñarnos a nós. Un deses produtores que escolle, como el ben decía, calibra as patacas para darnos o que necesitamos, o que precisamos os consumidores. Bueno, xa vedes, unha pataquiña de Galicia, unha pataca, en este caso, de Coristanco, toda esa zona de aí que teñen unha pataca espectacular e, como decía Juan Ramón, que vale para todo, porque unha pataca que nos sirve perfectamente para cocer, para guisar, para asar, para fritir, boísima para todo. Bueno, imos a comezar poñendo a cocer a pataca. Temos xa unha tarteiriña con auga ao lume. Engadímoslle un pouquiño de sal. Aí está, para que a pataca absorba un pouco xa de sal, inda que vai catona, a pataca é porosa e vai absorber algo de sal, pero tampouco vai a coller demasiada. E despois, cando fagamos o puré, xa engadimos a sal e a pimenta, todo o que precisa. Bueno, e vamos a meter así,
Bueno, eu creo que con estas xa nos vai a chegar. Estas deixámolas para outra receita. Imos a seguir con outro paso moi importante, que é facer a boloñesa ou esa carne con ese preve que vamos a facer. Para isto, poñemos outra tarteriña, organizamos aquí, así, aquí ao lume. Prendemos o lume, moi ben. Engadimoslle xa un pouco de aceite de oliva para que vaya quencendo. Así. Ben, pois comezamos cas verduriñas. Unha ceboliña e unha cenoria. Cenoria cortamos así, en anaquiños. Vamos a cortala en anaquiños pequenos, neste caso, porque como vai ir no medio da carne, pois para que tampouco se noten anacos moi grandes, non? Que se integre perfectamente no preve, que vaya toda... que dé todo o sabor, pero tampouco que se noten uns anacos grandes aí. Así, en anaquiños pequenos. Moi ben. Aí está. Picamos. Aí. Esta é unha receita que se fai moito, sobre todo nos países anglosajóns, non? É moito, veredes moito tamén nas películas, eso que fan o pastel de pataca, tanto os ingleses, como os alemáns, como os franceses, ou como os americanos tamén o fan moito. Bueno, moita xente, da nosa xente que estuvo migrada por alá, que tamén o fai, non? O fai, aprendeu a facelo, e o fai tamén moito aquí agora xa na nosa terra. E cos nosos produtos, se alástamo, con nosos produtos, imaginádemos, un espectáculo. Ben, imos engadir xa a cenoria. Aí está. Moi ben. A ver estes anaquiños que queren escapar. Así. Moi ben. E imos agora ca cebola. Cebola tamén vamos a picala así en anaquiños pequenos, máis ou menos como a cenoria. Aí está. Un corteciño así e picamos. Moi ben. Podemos engadirlle outras verduras, as que máis nos gusten ou que teñamos pola casa. Quédalle moi ben un pouco de cabaciño, quédalle moi ben un allo porro, un poquinho de allo, se vos gusta tamén. A min que me gusta moito allo, en cambio en esta non lle suelo botar, porque quizás lle resta un poquinho de protagonismo, non? Quero que sea un preve que non sea tampouco, o sea, que non temos os sabores todos da carne, das verduras, do preve de tomate, que o allo quizás en algunhas receitas tapa un pouquiño os outros ingredientes. Moi ben. Aí va. Xa vamos ca última. Moi ben. Inda que vaya un anaco así un poquinho máis grande que outro, tampouco non pasa nada, non fai falla. A mí porque me gusta eso, que vayan ben incorporados despois o botarlle a carne e que non se noten as verduras por un lado e a carne por outro, non? Aí está. Ben, xa temos aquí, pasamos unha balletiña á tabla. Aí está. E o coitelo tamén. Perfecto. Ben, xa temos dous dos pasos máis importantes xa en marcha. Moi ben, vamos a engadirlle un pouquiño de sal. Aí está. E vou facer un cambio de lume, porque agora a pataca preciso que se vaya cocendo máis pouquiño a pouco. O preve quero que espabile un pouquiño máis, que vaya un pouquiño máis rápido. Así que vou facer un pequeno cambio e poñemos neste lume máis pequeno esta tarteira e neste lume grande poñemos o preve. Perfecto. Aí o temos. E así espabilamos moito máis o preve, que neste caso o que precisamos que se faga antes. Vamos a ir dourando isto. Vou engadir un pouquiño máis de aceite. Un pouquiño escaso de aceite. Aí temos. Un pouquiño máis. Tampouco vou botarlle exceso de grasa, non? Temos que cociñar ca cantidade xusta e sempre as grasas meterlle o menos posible, pero precisa para pocharse ben, para refogarse ben, precisa que teña esa cantidade de aceite, porque o aceite
non só nos aporta sabores, nos aporta esas vitaminas que ten e demais, senón que tamén é un transmisor do calor. O que facemos é botar aceite nunha superficie, nunha tarteira, nunha prancha, ou así, e poñer un ingrediente en riba, pois un peixe, unha carne para dourar, ou neste caso as verduras, o que fai é transmitir o calor e fai que se nos fagan antes o produto, non? E tamén lle aporta ese punto graxo que precisa. Bueno, temos por este lado viño tinto, pode ser viño branco. A min tamén me gusta moito neste tipo de elaboracións añadirlle un chorriño de coñá, un chorriño de ron, de brandy, lle queda moi ben tamén. É un truquiño que lle vai a dar tamén un toqueciño doce e que lle queda moi ben a estas elaboracións así con carne. Neste caso, como os decía, creo que sea un pouco máis neutro, non lle vou a botar. Creo que co dulzor que ten o preve de tomate xa lle chegaría ben. Moi ben, isto xa está empezando. Moi ben. Solo queremos que empece a cambiar de color, que se poña un pouco transparente. Non quero que se doure moito, porque logo se vai a cociñar cos líquidos que lle botamos e máis ca carne. E logo vai estar cociñando un bo rato. Aí temos. Ben. Xa cambiou de cor. O primeiro que vamos a engadir, o viño tinto. Engadimos o viño tinto. Vale, por que o viño tinto antes que as outras elaboracións? Porque precisamos que o viño evapore o alcohol, que eso tarda nada, en un par de minutos teno evaporado, que se evapore o alcohol e reduzca un pouquiño para que deixe todos os sabores, os azúcares e todo eso que ten o viño. Moi ben. Bueno, xa recende isto de maravilla. Esta carne, esta mesma receita, podes utilizala para gran cantidad de receitas. Para uns canelóns, para unha lasaña, para unha pasta, uns espaguetes, simplemente que fagades un poquinho de arroz en branco, facer esta carne, botarlla por riba, xa veredes como mollan e mollan co pan nese prato. Ben, imos coller unha así, unha culler, o preve de tomate. Neste caso, é un preve comprado, pero podemos engadirlle un preve de tomate que fagamos nós. A mí me gusta moito máis facelo na casa. Sempre que teño bons tomates, porque o problema moitas veces para facer un bo preve de tomate é que non atopamos uns tomates fora de tempada, claro, que estén ben maduriños, que estén ricos, que teñan saborosos, que teñan eses sabores que nos vai a facer que o preve de tomate este tan rico, este tan bo. Por iso, eu recomendo que todos os que poidades e teñades tomates en tempada, fagades a salsa de tomate, fagades ese preve e o embotedes para ter durante todo o ano. Ben, engadimos a carne. Aí está. Moi ben. Damos unhas voltiñas, que se solte un pouquiño. Vamos a darlle un puntiño máis de sal, para que a carne colla xa o seu puntiño de sal, e un pouco de pimenta. Aí está. Moi ben. Pois xa temos isto en marcha. Nada, quédanos as patacas, que lle quedarán uns 20 minutos, 15-20 minutos para cocerse. Pincharemos cun pauciño para ver cando estén ben cociñadas. Esta carne tamén outros 10-15 minutos teremos o preve, o recheo deste pastel listo. Así que nada, familia, vémonos nun intre e continuamos ca receita. Familia, xa vedes, xa teño os cacheliños, as patacas xa cocidas. A carne, lista, voulle apagar o lume e que repouse un chisquiño. Xa está completamente lista. Buah, é como a recende. Probaremos logo o puntiño de sal, se vemos que precisa un pouquiño máis, botarémoslle. Eu neste tipo de preves tamén lle boto de vez en cando uns anaquiños de entreteto, de bacon así picadiño no medio e a refogar tamén e lle dá tamén puntiño de sal e sabor. A pataca, o cacheliño cocido. Vamos aquí a pelalas, pouquiño a pouco. Boas, veciño. Hombre, Isa, que tal? Como van esas patacas? Hombre, teño patacas hoxe de Coristanco, xa me dirás, da lida cerca da túa terra, non?
Vin pola ventana que che traían un lote delas. Bueno. E dixen eu, vou ver que fai. 4 ou 5 na máis. 4 ou 5. Dixen, seguro que ten unha receita nova con esas patacas. Non estaba xixando as cousas como son. Bueno. Cadroume. Xa. Estaba na ventana, Vos que cadroume. pensades? Será destas veciñas que está a xixar todo o día? No. Non sei. Ás veces eu coido que sí, Un lindo, máis ben. Eu chego á porta e dixen, a mera que me ole hoxe, vou ver que fai. Bueno, pois Moi aquí, ben. pois, ves Que con ganas de pintaza. traballar? Bueno, veña, Pois mira. remánjome. A ver, que hai que facer? Simplemente pelar cachelos, pelar Ah, patacas. vale. Non creo que sea tan complicado, non? Non, A máis ti eres mañosa, así Aló, que... por que escoceche así co capel? Pois, como se Despois coce machucar. o cachelo aquí en Galicia? Como se fai? Con pel? Claro, Pero pois... cachelo, pero talas pelando, a ver. Claro, porque agora vou facer un puré de patacas con cachelo este. Porque É por así... que escoceche capel daquela? Eu sempre escozo sin pel pa o puré. Non, pero a pataca se a cozas así con pel non se encharca de auga. Se te fixas a pataca está sequiña por dentro, non está enchoupada de auga. Mira pa aí. E cando ti a coces sin pel, que lle pasa a pataca? E como te pases un pouquiño, Sí, xa se desfai sí. toda e chea de auga. Ai, eres moito, daquela ti deixala así pa... Pois mira, eu Home. fajo sempre, ves? Claro, porque eu Outra para esta cousiña receita non quero que teña moita auga dentro. Sí. Poderíamos facelo tamén e non pasa Sí, nada. sí. Podemos cociñala tamén en anacos máis pequenos que nos vaya... Como fajo eu, pa apurar. Apuras un pouco máis. En vez de 25 minutos como nos levou, en 15 xa tes cocida. Claro. Pero así vai menos enchopada de auga porque eu vou engadir leite e manteiga. Ah, moi ben, Que bichos. se parece? Mira pa Eu, aí, ó. é que eu non dou puntada sin fío, miña reina. É que eu así só as fajo cando fajo o polvo. Oits, cuns cacheliños, ou senón cunhas xardas. Ahora que Tamén falo do fajo os polvo, a cachelos. verdade é que teño moitas ganas de que veñan as festas gastronómicas. Porque máis eu, eu, a Juan Ramón, que é o que nos mandou as patacas, coñezo porque é o presidente Sí. dali dos pataqueiros de Coristanco. Anda que non hai a festa da pataca de Coristanco, A festa, verdad? claro, que esa festa fixen ya eu, o último ano que se fixo, no 2019, fixen eu a festa da pataca de Coristanco, fixen a organización e a parte gastronómica, que é verdad que é un espectáculo, porque ver todo o pobo decorado con patacas, os escaparates, E todos os tractores. as perruquerías, e logo Sí, o desfile de tractores. Sí, e sí, as sí. gincanas que montan ali con tractores, marcha Claro. atrás, marcha adiante, fan, bueno, a verdade é que... Pero o do polvo recordoume tamén a outra que fixen, que foi o pulpo en Mugardos, que esa teño un moi gran ben. recordo desa festa tamén que O fixemos. pulpo a mugardesa O tamén, pulpo a biches. mugardesa, que é outra desas receitas nosas de Galicia, Sí. que non é tan coñecido como o pulpo a feira, pero sí que se coñece, é unha receita que é un guiso Moito, sí. mariñeiro. Sí, sabes? sí, está ben bo, por certo. Claro, Eu está- tamén a primeira vez que o probei dixen eu, vou probar. Eu a min gustame probar todo, digo, este pulpo mugardesa que será logo? Pois mira ti, Claro, ese vai guisadinho aí con Sí. verduriñas, con pemento vermello, pemento verde, con cebola, Sí, sí, sí. E logo con pimentón, uah, eso é un espectáculo. Bueno, eu vou verdade. relando aquí, sabes? Teño O aproveito que queixo. teño este queixiño fresco, Sí. que lle vou engadir logo por riba, porque vou facer un pastel de pataca e carne. Moi Que ben, non che dixera ainda o que iba a facer, moi ben, moi Dices ben. aí, teño preparado un preve aí como unha boloñesa rápida, que, bueno, Pois eu agora que pelo isto, sabes que teño unha amiga que me di que ela, cando coce este tipo de patacas, bueno, este tipo, vaya, con pelo, me refiro. Sí, o cacheliño. O cacheliño, que as garda capel tamén, cando lle sobran, gardas capel na neveira, que lle aguantan máis. Claro, que claro. sin pel. aguanta moito Mira máis pa aí. e non se oxidan. E non se oxidan. Claro, é que Pois eu eso- isto tampouco sabía, dixo, a ai, pel- o gardas capel e aguantanme máis. Claro, a pel das froitas, das verduras, eso, teñena por algo, tamén lles axuda a protexerse. Claro, Igual que veches. no aguacate, a semente do aguacate fai que non se oxide dentro. Se o Claro. deixes e a pataca Total. igual, que a pel, pois fai que non se oxide, que non se poña marrón, que non se poña fea, Claro. protexea tamén. O que che pasa é que parece? na miña casa non sobran, o daquela xa Bueno. eu non sabía ese truco, porque non sobran. Bueno, pois eu Ese a para veces atrás tamén é unha maneira tamén de ter, non? Posta a cocer e vais levar o mismo tempo, vas gastar o mismo, cocendo 7 que 9. Canove. E ti, digo eu, agora así de tema de pataca, cando fas patacas fritas, telas a remollo antes de fritilas ou non? Sí, Ou eu sí. Eu sempre as teño a Ves? remollo. Pois eu non, teño Para que solten esa fécula, un poquinho esa fécula Sí. e tal, e quedan moito mellor. E se é auga fría ou auga con un pouco de Sí. xeo, moito mellor. Ah, vale, Porque e despois frítelas así, escúrrelas daí. Hai que escurrilas ben, porque Sí. xa sabes o que pasa co Claro, auga e co xa ve. aceite. Senón, Ai, sí, eso sí. é importante, despois escurrilas ben antes de botalas a fritir.
porque senón, vale. cando salta, cando tal, nos podemos queimar. É moi peligroso eso na cociña. Moi ben, moi ben. Vale. Pois eu ás veces estou así falando cas miñas amigas e agora dinme elas así cousas de cociña e tal, e digo eu, pois non tiña nin idea, eu nunca as remollo. Eu pico e xa as boto a fritir. Claro, pois E daquela? eu sí que as remollo. Bueno, ben. xa temos as patacas, vou ir facendo puré. Vale. Daquela eu ainda vou pensar outra cousa. Agora vouches contar. A ver. Porque, a ver, a min as que máis me gustan tamén son as chips, as patacas chips. Sí. Pero non teño mandolina desas. Terei que comprar unha porque non me dá xeito ningún picalas tan finiñas para que despois queden aí cruxentes, non? Sí, a ver, eso... Millor vai cunha claro, conta cunha desas. mandolina desas. Ou hai nas que non son mandolina destas tan grandes como usamos en cociña, xa son de domicilio, que teñen varias cuchillas e con eso Sí. podes ir... Bueno, hai moitos aparellos, igual que este que teño hoxe, non ves? Un O pasapurés. pasapuré. Ai, Logo, este tamén lle dei esto- moito uso, Pois- Bueno, xa che dixen que a miña Irene gustalle moito o puré, doulle Claro, uso. é que isto aparte Sí. non só sirve para o que é a pataca, senón tamén nos vale para outras verduras. Se queremos facer un puré de verduras, cocemos unha cenoria, cocemos Ou unha cabaza. unha cabaza para Ai, pasar. mira, pai, pois nunca pasei. O a cabaza sempre Claro. lle dou batedora aí. Pois con isto tamén o podes pasar e a textura cambia. A min Cambia. gusta moito Cambia a moito. textura, sobre todo do puré de patacas, non é o mismo nun pasapurés que triturala. Sí, totalmente. Sabes, cambia moito. Sí, sí. Por eso que a min Eu gusta penso que moito facelo, bueno. Sí. Sabes, isto é moi sinxelo, é ir cortando, E ir pasando. así en anaquiños. E daquela... Ai, sobraronche aquelas pataquiñas dali. Sí, que eran moitas e dixo, bueno, nos vou cocer, porque esas igual as uso para fritir ou para guisar. Sí. Moi ben, e daquela esta xa está lavadiña e todo, non? Sí, claro, pero Xa xa, tan. xa me vas a roubar. Non a vou levar, vou vos dar un vez e consello. Mira, moi casi ben, ca con pataquiña. patacas. Sí, lembreime agora, antes cando te vin, dixen, por eso vouche contar, mira. As pataquiñas, ti sabes, cando temos moitas solleiras aquí, claro que te levantas así de dormir Eu non pouco. teño esas cousas, Non, non, ás veces tamén te vexo polas mañáns, E tamén xas vexo, Pois Penso que mira, me pasei unha mala noite, muller. claro, aí está, pois a pataca esta, tamén, bueno, esta ou calquera, ten unha enzima, solta unha enzima que é para hinchazón dos ollos, é para iluminar a pel tamén. E ti colles así unha pataquiña, lávala ben, e córtala en rolladaxiñas moi finas, como se fora o pepino. Daste conta que sempre vemos, verdad? Que poñen pepino así nos ollos, pois a pataquiña tamén vai moi ben, e ás veces se non tes, se non tes o pepino, pola pataca. Home, Así. pero E tela que deixaron en anaquiño. eu non sei se iso poderei facer eu, porque Claro. ti imagínate que eu me poño aí no sofá, cas pataquiñas, e chega a miña maica por aí e me ves, e este toleou. Sí, sí. Este Todo. toleou. A ver, o importante é picar as rodaxiñas e deixalas na neveira 10 ou 15 minutiños. Para que estén frescas. Efectivamente, ben frescas. Despois polas nos ollos así. Ajá. E o que acadan a temperatura outra vez, que ti xa notas que non está tan fría, entendes? Pois tela que quitar. E daquela xa, as bolsiñas xa E baixaron. xa che valen as minas, bótalas a enfriar ou tens que poñer outras? Bueno, podes poñer outras, oiche, se Claro, non che chegou, cortas outras dúas, polas a Estas enfriar. fritímolas para comer, lojo. Non, non, estas xa as bueno. tiramos. Estas despois É de que poñela. eu xa sabes que son moito de aproveitar. Tiramos, non. Esta sí, a que che sobrou, sí. Bueno, moi Vale, ben, pois deixo oye, xa aquí, eu sí que a teño máis as teño visto ese truco pois con pepino. Co pepino, Co pepino aí sí que está. teño visto e Pero ca pataca tamén sirve. Moi ben. Ves? E agora con unha pataquiña de coristanco moito millor. E polo, efectivamente, despois xa podes ir á rúa, como a min agora. Xa as levo. Moi ben. Marcho, veciño, aí te Pois nada, deixo. eu aquí quedo pensando no teu consello a ver se o fajo ou non, porque eso, igual me Ti toman por proba un tolo. día. Pero bueno, Proba un día, xa o verás, xa me contarás, vale? mira, vou pechar a porta, porque isto vai a recender moito, non vai a ser que me veñas a comer o pastel. Veña, chao. É que xa estou vendo. Así como a meta no forno empexe a recender, xa vexo na porta outra vez. Bueno, xa vedes, eu, mentras ela nos conta estes consellos tan bons, a verdade é que aprendemos moito con ela, sabe moitos trucos e aprendemos moitas cousas con ela. Pois eu, xa vedes que fun pasando a pataquiña aquí polo pasapurés, así que este pouquiño deixámoslo, aproveitámoslo despois para acompañar un ovo frito ou calquer cousa. Moi ben. Vimos con isto para atrás. Vamos a misturar ben. Pasar unha valletiña. Aquí. Moi ben. Aí temos. Moi ben. Importante, xa sabedes que a veces o repito moito, pero que me gusta traballar en limpo, Traballar recollido e limpo, que é moi importante.
Así, moi ben. Xa temos a pataca xa pasada polo pasapurés. Engadimos a manteiga. Aquí. Moi ben, isto para lavar. E vamos a engadirle tamén o leite. Neste caso, eu botolle leite inteiro. Vou deixar un chisquiño para o final, a ver como nos queda, e despois métolle si precisa o resto. Como vos decía, eu botolle leite inteira, non? Pero, se vos gusta máis, podedes meterlle un leite semidesnatado, desnatado, unha bebida destas de un leite de améndoas ou calquera destas bebidas vegetais tamén que hai, tamén ya podedes engadir. Vale. Moi ben. Pois xa temos o puré listo. Esta leite sóbranos, gardámola. Así. Moi ben. Listo. Unha balletiña. Os coitelos tamén. Moi ben. Aí temos. Pois nada, só nos queda montar o pastel. Vamos a coller unha fontiña de forno e unha manga pasteleira. Neste caso, métolle unha boquilla rizada. Aí está. Para engadir aquí o puré de patacas. E facelo, non fai falla que teñades a manga pasteleira. Podedes botalo simplemente ca culler, cubrir e xa está. A mí gustame facelo máis con puntiños así, e por eso collo a manga, pero non é preciso. Podedes facelo perfectamente. Ben, enchemos ben a manga. Aí temos unha boa cantidade. Este pastel podemos facelo de dous xeitos. Podemos facer unha camiña, se temos bastante pataca e queremos botarlle ben de pataca, podemos facer unha cama de pataca primeiro en baixo, botar o preve ca carne picada e logo cubrir por riba con pataca. Ou simplemente facer directamente xa a carne picada na mandexa do forno e logo cubrir co puré de patacas. Podemos facer dos dous xeitos. Aí temos. Así. Bueno, mirade, fixadevos que puntuasidade que ben quedou este puré de pataca, Moi ben. Isto para lavar. Vamos a engadirlle un pouquiño de aceite á fonte do forno. Vale. Así. Vamos agora a estendelo ben. Imos coller pincel, estendemos, pintamos ben o aceite por toda a bandexa. Por os laterais tamén. Un pouquiño simplemente de aceite para que non se pegue, non se nos agarre o pastel despois de cociñado. Ben, isto para lavar. Agora, vamos ca carne. Se me acumula o chollo aquí. Vamos con a culler e vamos a ir engadindo a carne aquí, na fonte do forno. Como os decía, podemos poñerlle, se queremos, un pouquiño de pataca por debaixo tamén. Neste caso, é bueno facer xa directamente a carne e despois a pataca por riba. Buah, que pinta ten esta carne, esta boloñesa, É unha boloñesa express por... Vamos a engadirle a toda. Aí está. Moi ben. Tarteira para lavar. Aí estamos. E agora estendemos ben a carne. Aí está. Xa así está para comer a culleradas, Isto ahora, con un poquinho de pasta, con calquer cousa, xa estaría, vamos. Ben. E agora, vamos co puré de pataca. Vamos a cubrir ben e vamos a ir facendo pequenos montóns así de puré de pataca. E cubrimos todo o pastel con este puré de pataca. Aí temos, pouquiño a pouco. Moi ben. Xa só nos quedaría un paso, que sería o de meterlle o queixo que xa teño aí relado. Neste caso metinlle un queixo tenro que tiña por aí na neveira, pero nos queda ben calquer queixo que queiramos meterlle. Incluso un máis potente como un San Simón da Costa.
un cebreiro curado ou un cebreiro fresco tamén, quedanlle brutales aquí. Moi ben, aproveitamos así todo. Aí temos. E así nestes buratiños metemos un pouquiño máis. Aí está. Para non deixar nada aquí na manga. Moi ben. Isto tamén para lavar. Mirade, ten unha pintaza, isto non me diredes, non? Vamos a engadirlle o queixo, un poquinho de queixo así por riba. Aí estamos. Moi ben. Así. Queixo tamén aquí lle vai moi ben un queixo máis curado tamén tipo un parmesano, así tamén lle quedará moi ben. É un queixo que teñades pola casa, pois calquera vos vale para isto. Ben, temos isto listo. Vamos a pasar de aquí para que non se nos seque no forno estas gotiñas. Vale, e xa está. Vinde comigo, vamos ao forno. Recordade, temos o forno a 180 graus. Calor por riba e por baixo. Vamos a deixalo uns 10-15 minutos que se faga e logo os últimos 5-8 minutos, xa veremos como vai, vamos a meterlle a gratinar o calor por riba, un pouco máis potente. Así que nada, darme un minutiño e xa nos vemos nun intre para empratar. Tomade nota, así se fai un pastel gratinado de patacas e carne. Cocemos as patacas con pel durante 25 minutos. Picamos as verduras e refogámolas nunha tarteira. Incorporamos a carne picada, salpimentámola e cociñámola ata que perda a cor rosada. Agregámolo viño e mala salsa de tomate e cociñámolo todo 10 minutos máis a lume medio. Pelamos as patacas cocidas sen deixar que arrefríen e triturámolas co leite e a manteiga ata obter un puré. Poñemos nunha fonte unha capa de carne, outra de puré e queixo relado por riba. Para rematar, enfornámolo o pastel 15 minutos a 180 graus e gratinámolo outros 5 minutos. Bo proveito! Familia, xa vedes, veño ata bailando. Mirade que pastel de pataca e carne que temos hoxe, con patacas de Coristanco. Bueno, un espectáculo. Pintaza, como sempre, unha receita con 4 cousas que tendes á man, ingredientes sinxelos que temos polas casas. É unha elaboración moi faciliña para que afagades na casa. Nada, eu me quedo aquí que teño nervioso todo o personal con este pastel. Vémonos mañán e recordade que paso lista. Quietos, quietos.